Bueno, Juan, 3 puntiños, ainda que non se fixo o mellor partido, pero é importante ir sumando e, sobre todo, a afición hoxe con 2 goles pode ir un pouco máis contenta do que estaba indo habitualmente. Sí, ao final é o importante sumar de 3 en 3. Hoxe pudimos conseguir os 3 puntos, ademais na casa, sin encaixar ningún gol, e que iso tamén é importante. Todos vámonos contentos, a afición, nós. Bueno, un pasito máis para conseguir o obxectivo. O xogo é secundario, aínda que nós sempre intentamos xogar o mellor posible, pero bueno, creo que aínda así merecimos a vitoria, dominamos o partido, eles non tiveron apenas ocasións, así que a verdade é que hoxe contentos. Aparte foron 2 goles moi significativos. Carlos Marchena, que debutaba hoxe en titularidade, e Luis, que a verdade é que leva unha temporada que parecía que non acaba de encontrar o seu sitio e decía que recibe moitísimo apoio por parte do vestiario. Sí, creo que iso é algo que nos fai grande o vestiario, que todos somos iguais, todos nos apoiamos, independentemente de quen xogue e de que non, intentamos aportar todos, e hoxe pois o premio do gol levou no Marchena e Luis, que seguro que lle vai vir ben a calquera dos dous, porque creo que eso axuda anímicamente a calquera xogador, meter un gol que axude o equipo a gañar. Creo que é importante, seguro que agora pois terán máis confianza, estarán máis contentos e bueno, tamén fixeron que estivemos contentos todos no campo tamén. E falando de confianza, non sei se con esta vitoria o equipo tamén vai a conseguir a partir de ahora marcar un antes e despois do que estaban sendo os partidos na casa e gañar confianza, sobre todo porque o míster decía que unha vitoria sería fundamental para que o equipo tamén afianzase a súa confianza. Ovallá eso sexa así, porque nos intentamos cambiar esa dinámica na casa que estaba a ser mala, tanto de xogo como de resultados. Polo menos cambialo lo máis importante, que son os resultados, se gañamos todos os partidos, aínda que xoguemos mal, o firmamos agora mesmo, así que eso é o que hai que buscar. A ver se é certo, e o próximo partido na casa, pois acadamos outra vitoria e logramos estar ben no campo. Además de confianza, que outros aspectos crees que hai que pulir para os próximos partidos, Juan? Sempre hai que pulir todo, tanto en defensa como en ataque. Creo que la semana de entrenamiento es importantísima para preparar los partidos y bueno, analizaremos sobre todo los entrenadores el vídeo, como hacemos siempre, buscaremos errores y creo que esa es la mejor forma de mejorar, mirar las cosas que se hacen mal para intentar solucionarlas y que no vuelvan a pasar. A nivel ofensivo, ¿crees que ahí puede haber algo que pulir, más que a nivel defensivo, ¿no? ¿Estás bien? Estuvo un pequeño corte de la prensa, mejor humor, buen ambiente. A nivel ofensivo, sí, quizás estamos teniendo más problemas últimamente en ataque que en defensa. Creo que en defensa desde el principio somos bastante sólidos, de hecho goles encajados llevamos muy pocos. Y bueno, hay que pulir así todos los aspectos. En defensivo quizás lo que más es el balón parado, que encajamos mucho balón parado, y lo ofensivo pues también perfeccionar cosas y mejorar como en todo. Vale. Venga, gracias.